os seus obxectivos, tamén os que chegaron de outras cidades galegas. O triunfo na categoría principal quedouse en Ferrol. O triatleta local Chema Martínez cruzou en primeiro lugar a liña de meta cun tempo de 18:34. Víctor Ignacio Sande e Álvaro Gamundi foron os que completaron o pódium de honra. No mesmo tramo de idade, pero en categoría feminina, a vencedora foi a atleta do Ría Ferrol Teresa Cegnikova, cun tempo de 23 minutos e 10 segundos, secundada no máis alto por Carmen García e Eva Fernández. Esta primeira carreira nocturna cidade de Ferrol discurriu polo centro urbano da cidade. Foi unha proba puntuable para o circuito de carreiras populares de Galicia Correr en Galicia. Non era preciso estar federado para participar nela. En canto os participantes competiron dentro de diferentes categorías, masculinas e femininas, dende infantil ou cadete ata veteranos. Houbo trofeos para os tres primeiros de cada grupo. O percorrido tivo lugar polas rúas máis céntricas de Ferrol, e non tiña unha excesiva dureza para facilitar que todo o mundo o levase máis ou menos ben. Este partía da Praza de Armas e dende alí os participantes foron ata a Praza de España, de onde regresaron caramboaxe para rematar de novo na Praza de Armas, pasando polas rúas Galeano, Dolores e Real. A distancia deste circuito pechado foi de 6 km para os corredores adultos. Para os das categorías inferiores quedouse na metade, en 3 km. Despois do éxito deste proxecto, que anima a planear futuras edicións, a Asociación Ferrolana de Por Galia ten entre os seus vindeiros proxectos a celebración da primeira carreira de empresas autonómica, ademais dunha proba de orientación que tamén se levaría a cabo sobre o entorno urbán para atraer o público. Pasamos agora a falar de pádel. Onte rematou o torneo Volkswagen de pádel que estaba celebrándose ao longo de toda a semana nas instalacións do Clube de Campo en Ferrol. Pádel e tenis para todos os asistentes e tamén, entre outras cousas, un clínic de Emilio Sánchez Vicario para os máis pequenos. O Volkswagen Pádel and Tennis Tour xa deixou Ferrol. O evento, un dos principais que recorre España dentro deste deporte, disputouse ao longo de toda a semana nas pistas do Clube de Campo e rematou onte coa celebración das finais de pádel e de tenis. Un total de preto de 200 participantes e un bo número de afeccionados deronse cita para disfrutar dun deporte que segue en alza na comarca. No cadro masculino de pádel, Ezequiel Ártico e Fran Pita fixéronse co triunfo tras derrotar na final os tamén ferroláns Mateo García de los Reyes e Jorge Polo por un dobre 6-4. Por lo tanto, foron a mellor parella das 64 que participaron na primeira rolda nesta categoría. No que se refire á final feminina, os pronósticos cumpríronse para encumbrar as gañadoras, as coruñesas Sandra de Rafael e Anuska Fernández, que solventaron con facilidade a final fronte ás locais Belén do Pico e María Arroyo por 6-1 e 6-0. Pero como dicimos, non só houbo pádel nas instalacións do Clube de Campo, con algunha das mellores parellas galegas. Os afeccionados tamén presenciaron acción nas pistas de tenis. Os participantes dividíronse en dous grupos por idades. Un de 18 a 40 anos, outro, os de veteráns, de máis de 40. O ferrolán Ángel Montero venceu na final senior masculina e Carolina Martínez na feminina. No caso dos veteráns, José María Fantova e Susana de Rafael leváronse o gato á auga. Ademais, o exxogador excapitán do equipo nacional, Emilio Sánchez Vicario, ofreceu unha clase a un grupo de rapaces que aprenderon os fundamentos básicos do deporte da raqueta. Agora, a nómina de gañadores xa ten asegurada a súa presencia na final deste torneo, que disputarase en primavera, na localidade gaditana de Santipetri. O tour viaxa por diferentes ciudades da xeografía española, comezou en Santander e rematará en Vigo a finais de novembro a súa fase previa. Bo nivel o visto polos deportistas en Ferrol que loitaron pola clasificación o evento final.
Pois ata aquí unha nova edición de Minutos de Xogo. Nos volvemos o venres a mesma hora en Televisión de Ferrol para dar conta de todo o acontecido no deporte local ao longo desta semana. Nada máis, que teñan unha feliz noite. Adeus.